que a aprobación da acta da sesión anterior. Non hai un acta, algo que digan. Sí. Creo que no segundo pleno desta corporación fixemos constar que o BNG, ao contrario que fixera o Partido Popular durante os 4 anos anteriores, non tiña intención ninguna en converter as actas da sesión en motivo de debate, de enfrentamento, de crispación. Volvo a recordar que o Partido Popular durante 4 anos non aprobou ninguna soa acta do pleno, ni unha soa acta. Nunca levantou a man para votar a favor das actas. Na acta de hoxe, o que nos pide o corpo sería votar en contra. Queremos manifestalo que non vamos solicitar ninguna pequena modificación, sequera, e que conste como unha advertencia. Hai unha serie de inexactitudes, incluso ofensivas, que constan na acta. Son responsabilidade, teño que dicirlo, do secretario. Entón, o que pido, por favor, neste caso, o señor secretario, é que preste máis atención ao que se di, a como se di, e que aplique o seu criterio con maior ecuanimidade, se quere, pois se quere, con máis xuizo, a hora de sinalar cousas que despois acaban figurando nunha acta e acaban, supostamente, sendo públicas. Hai diversas inexactitudes, hai incluso algunha grave falta de respeto, algunha expresión que non debería nin constar nunha acta, diga que na diga. Entón, queremos que conste, non vamos a aprobar esta acta, non vamos a votar a favor. Requirimos que para as próximas actas se faga isto con máis cuidado e con máis atención. Ao contrario, verémonos na obriga unha de dúas, ou de presentar 15 ou 20 rectificacións á acta que nos levaría a enlearnos por nada no primeiro punto, ou simplemente a propoñer que non se aproben as actas e despois cada pau que aguanta sobre ele. Únicamente decir que a marxe de posibles erros concretos que poida haber, en ningún caso pensen que hai unha intención persoal do secretario en poñer unhas cousas ou quitar outras. Recollo o que podo recoller con maior ou menor precisión, non vou entrar, pero que non hai ninguna vontade pola miña parte de beneficiar, perjudicar en algún sentido a ningún grupo político. Pois iso é o único que lle pedimos, precisión e ao mesmo tempo que as actas se fagan con estilo. Eu creo que vostede sabe a que me estou referindo. Alguna intervención máis? Votos a favor? En contra? A favor? Abstencións? Pasamos ao punto 2 do orden do día, que son resolucións cando lle conocen os concelleiros as resolucións. Algo que decir con alguna resolución? Pasamos ao punto 3 do orden do día, que é modificación do crédito 10/2012, crédito extraordinario e suplemento do crédito 1/2012 e a aprobación do expediente de reconhecimento extrajudicial de créditos o amparo do Real Decreto Lei 4/2012. Señor Freire. Vamos a ver, esto es la finalización de un proceso iniciado por el Decreto Ley 4 del 2012. El primer punto fue la aprobación del plan de ajuste. Después vino la aprobación de la concertación de la operación de préstamo. Y ahora es habilitar crédito para cargar las facturas que ya están pagas y el reconocimiento extrajudicial de esas facturas que no estaban reconocidas.
para explicar, para aclarar cualquier duda que teñamos. Paso de palabra entonces a interventora para explicar un pouco a proposta. Yo asiento. Bueno, creo que esa mañana, creo que expliquei a todos os grupos un pouco. Trátase dun expediente de modificación de crédito que é imposto polo Real Decreto 4/2012, que no seu artigo 10 establece a obliga de imputar o presuposto do ano 2012 as obligacións que quedaron pendentes de aplicar o presuposto e que foron financiadas e de feito nestas datas están pagadas por operación de préstamo. Trátase dunha modificación, podemos decir, excepcional, como foi todo o procedimento. Con ela preténdese recoñecer facturas unha vez que xa están pagadas, o sea, non se respetan os requisitos do texto refundido da Lei de Haciendas Locales, pero é o que nos impón, é o xeito no que nos lo impón o Real Decreto, establecendo a obriga de aplicalas, a forma de aplicalas mediante habilitando o crédito pola parte do préstamo que financia esas obrigas, que son 993.172,53 euros, crédito extraordinario para as facturas que se referían a gastos de inversións que non contaban con aplicación presupuestaria no orzamento vigente, e suplemento de crédito para aquelas destinadas a gastos correntes que si contaban con crédito, pero este crédito non era suficiente para atender estas obligacións. E pouco máis, non sei. Bueno, eu, por a miña parte, agradecer o traballo feito polo Departamento de Intervención durante estes meses, que, bueno, todos sabemos que o Real Decreto instruiu isto, bueno, pois eu entendo que foi bo para moita pequena e mediana empresa, o traballo que se fixo o Departamento de Intervención, tanto en facer certificados, a facer os apuntos contados do traballo delicioso que se fixo hasta ahora, chamadas a pequenas e medianas e grandes empresas, reunións que hubo continuamente, e, bueno, comprobar, fixos un traballo, pois, penso que de tardes enteiras que tanto Tesorería, todo o Departamento de Intervención estiveron vindo por aquí estes últimos meses para intentar finalizar un pouco que todo o que facendo a interventora o traballo feito durante estes meses, o traballo que debemos aproveitalo, un traballo que queda feito aí para, bueno, pues, canto a máxima transparencia con que temos que as facturas. Simplemente iso. Intervención, pasamos entonces a votación da modificación do decreto. Votos a favor? 8 a favor. Abstención? Non abstención. Pasamos ao punto 4 do orden do día, que é a moción da plataforma pola defensa da ría sobre a rehabilitación e ocupación de espacios e usos portuarios do Porto de Vigo. Ten a palabra o presidente da plataforma da... Gracias, señor alcalde. Como sabedes, conocedes todos a proposta e, como xa falamos na Comisión de Servicio no día 20, corriximos aquí os aspectos que nos dixestes e o único que pretendemos desde a plataforma é o incremento da actividade productiva na ría, xeradora de emprego de postos de traballo, e isto leva consigo a recuperación de zonas degradadas, pero tamén que nas distintas actividades industriales se cumpla coa normativa medioambiental, que se respete o medio ambiente e non se degraden ou eliminen zonas de produción marisqueira e pesqueira, que se faga un uso sustentable con recursos e potencialidades da ría e a súa contorno, que se compatibilice os distintos sectores e que os cidadáns sintan que as distintas actividades e servicios son efectivamente útiles á sociedade e cumplen as expectativas. Eu non quero alargarme moito porque creo que non merece a pena, entonces, si queredes os grupos, lemos os puntos que pedimos, senón, pois, se os conocedes xa, queredes leis, tampouco teño problema.
Vamos a ver, os puntos que se incluyen dentro da aprobación deste pleno é que os espacios gañados ao mar polo Porto de Vigo estean destinados exclusivamente a aquelas actividades que necesariamente precisen do mar, transporte de mercadorías e viaxeiros por vía marítima, construcción naval e depósito de mercadorías en tránsito. B. En ningún caso se deben levar a cabo actuacións para converter os espazos gañados ao mar en polígonos industriales. É evidente que os espacios portuarios deben ter unhas boas comunicacións por estrada e camiño de ferro con polígonos industriales no interior do territorio, Isán e outros. Será necesario, pois, que se contemplen a programa a construcción do túnel do río Berbés e Bouzas, así como a camiño de ferro en todo o espacio portuario. C. Desafectación do tramo de costa do punto 769 situado na punta do Castelo ao punto 766, parte oeste do areal da Regueiría, da zona marítimo terrestre do deslinde marítimo terrestre. De desafectación do tramo de costa desde o punto 735, parte este do areal do Mouro, ao punto 711, comenzo da praia da Queixeira. Os puntos son referidos aos puntos da zona marítimo terrestre. E desafectación do tramo de costa na zona do Borna desde o punto 540 ao 536 da zona marítimo terrestre do derribe da zona municipal de Lagoa Cangas, na que se incluyen zonas de praias e tal. E nos anteriores tres están incluídos dentro do LID, do espacio protegido en Senada San Simón, que está incluído da rede Natura 2000. En desafectación do tramo de costa no areal do Latón desde o punto 513 ao 510 da zona marítimo terrestre deslindo do término municipal de Vilagoa ao término municipal de Cangas. G. Desafectación do tramo de costa do areal do Coche desde o punto 417 ao 3936 da zona marítimo terrestre. H. Mostramos a nosa oposición a que poidan construirse edificación nos espacios gañados á lámina do mar e pedimos que as concesións existentes, chegada a data da súa caducidade, non sean anuladas e, polo tanto, trasladar ditas edificacións a polígonos do interior do territorio. E establecer o punto de atraque do transporte de viaxeiro de ría, Vigo, Moaña, Cangas, na darse en número 2, Cantil Norte, unhas características axeitadas e mellorables para establecer unha estación modal, transporte de viaxeiros terra-mar, xa que logo na zona entre 20 e 30 metros están ubicadas paradas de transporte colectivo urbano e taxis, e ten unhas condicións inmediatas de acceso ao centro da cidade pola pasarela que está no centro comercial Alaxe. E logo, por último, a corrección de toponimias dentro do término municipal, que aparecen nomes en zonas que non corresponden a Moaña, e outras que, ainda correspondendo a Moaña, están mal situadas. Creo que tamén se pide. Non digo máis nada, creo que, como falamos outro día, se ciño os planos, e, bueno, agradecervos que hai unanimidade, se posible, no tema, e nada. Intervención. Boa noite. En primeiro lugar, agradecer a contribución da plataforma da defensa da ría, primeiro, por encher de contido este pleno, porque senón non sei que sería deste pleno, porque por parte do goberno nada de nada. En segundo lugar, agradecer novamente a propia plataforma por recuperar o espírito de consenso que neste tema sempre se tuvo neste concello. Teño que recordarlle que na anterior proposta se mantivera previamente unha serie de reunións con todos os colectivos implicados para consensuar a proposta. Posteriormente, a proposta foi trasladada á comisión e en comisión foi respaldada por todos os grupos da corporación, cousa que non sucedeu hasta ahora. Afortunadamente, a plataforma foi capaz de enmendar ese erro que con anterioridade cometera o grupo de goberno, que, como todos sabemos, presentou unha alegación donde non quedaba claramente fixada a posición do Concello de Moaña e tivo que vir agora a plataforma fixada. E vou explicar brevemente para que quede claro. Dentro da proposta global que existía anteriormente, quedaba unha serie de pequenos tramos que son o tramo pequeno do Regueiriño,
o tramo que vai recolle o areal do Mouro, o tramo que recolle unha parte do areal da Borna, o tramo da Praíña do Latón e o tramo do Cocho. Tramos que quedaban supeditados ao interés particular dos propietarios que colindan con ese territorio ou dos propietarios que teñen alguna industria anexa, para que no futuro puderan seguir ampliando as súas instalacións en detrimento dos intereses dos veciños de todo Moaña. E a última consideración que teño que facer é que non só o grupo de goberno non é capaz a levar a iniciativa nese tema, sino que nos topamos coa sorpresa de que tivemos que repetir a proposta durante 2 comisións e ni siquiera na segunda comisión tiñan estudiado o expediente. Por lo tanto, a aportación que fai o grupo de goberno nos parece lamentable. En cambio, sí que nos parece importante a aportación que fai a plataforma, que, xa digo, fai que entre todos recuperemos o espírito do consenso e que entre todos recuperemos o espírito de defender os legítimos intereses dos veciños de Moaña. Sí, boas tardes. É unha comisión en que acordamos o texto da moción, xa tamén non tuve reparos en mostrar a nosa satisfacción pola introducción da moción, polo ben documentado que estaba e pola corrección dos acordos que se plantexaba. É realmente difícil a día de hoxe, como moañés, entender que a Autoridade Portuaria de Vigo todavía tiña competencias en algunhas zonas do noso territorio, en zonas nas que no seu día fixo que quiso, prácticamente fixo canteiras e pouco máis. É increíble realmente que teña competencias sobre estas zonas que usa a maioría das veces para trancar e non deixar facer o Concello de Moaña en este caso. Creo que debe ser a vez número 14 ou 15 que se intenta por parte do Porto de Vigo facer o que plan de usos, plan de explotación, xa non sei como se chama ahora, e o Porto de Vigo é un dos poucos portos de España que se ven pasando polo forro esa legislación porque ten o mellor plan que hai no mundo, que é non telo, co cal o presidente fai o que lle dá realmente a gana. Non tiene planeamiento, non tiene ningún documento que lo obligue a nada. Entonces fai realmente o que lle dá a gana. Me parece raro que esta nova presidencia trate de poñer iso en orden, sobre todo porque ven sendo usado o Porto de Vigo xunto con outras administracións como un terreno de combate onde os partidos políticos, tristemente, vimos a veces librando batallas que a nada levan. Repito, parece increíble que a día de hoxe a Autoridade Portuaria de Vigo, el alcalde de Vigo e o alcalde del Porto de Vigo, me gusta decir o que sempre está sentado na Autoridade Portuaria, sea capaz de sacar isto adiante. Nos vamos a darle apoio, como xa dixemos na comisión que falamos disto. Únicamente un pequeno comentario, sei que falamos de retirar os comentarios que había do resto dos concellos da ría e falamos, efectivamente, de pedir que se mellore as condicións de atraque dos barcos de ría de Moaña en Vigo. Seguramente non sea a mellor das situacións a que ten agora. Non sei se tedes algún tipo de acordo, algún tipo de proxecto para justificar este punto de amarre que propoñedes aquí, que, bueno, non sei se hai algún acordo, algún proxecto. Sei que en un momento hubo alguna idea de poñerlo dentro da sala de pesca. Os problemas ali de saída de barcos de pesca eran maiores que os problemas que hai ahora mismo de saída de cruceros. Os cruceros poden, bueno, non sei, en todo caso supoño que estará comentado, estará consensuado e non vamos a poñer ningún problema. Buenas tardes. Es evidente que por parte del grupo del Partido Popular no nos vamos a oponer en ningún caso a la aprobación de esta moción, porque ya lo consensuamos así en la comisión informativa que se trató el tema. Pero que sí me gustaría decir, en alusión a lo que comentó el señor Daniel Rodas, es que es incierto lo que acaba de decir, porque por parte de este grupo de gobierno, el día 25 de mayo, se hizo una modificación, se llevó a Junta de Gobierno para poder remitir a la Autoridad Portuaria de Vigo
una modificación al texto que ellos nos habían enviado, con lo cual este gobierno no se desentiende en ningún momento de lo que ocurre en la ría de Vigo. Y nada más. No, pero creo que non vale a pena ni siquiera entrar, únicamente que se ve a alegación que presenta o Concello fala únicamente dunha pequena zona que afecta ao muro e dun tramo que afecta o cocho. No caso da alegación que presenta a plataforma, deixa perfectamente claro todo o litoral de Moaña e amplía a propia proposta do Concello. Sí, pero entonces usted se está contradiciendo porque hace un momento dijo que por esta parte no nos interesábamos en hacer ningún tipo de modificación y ahí, aunque fuese en dos términos y que a lo mejor no fueron suficientes, sí que se tomó parte de ello. Algo que decir. Pasamos entonces a votación. ¿Votos a favor da moción? Muy bien. Pasamos ao punto 5 do orden do día, que é a moción do Grupo Municipal de Benegas sobre os rescates, solución das preferencias, actuación no público, mantemento do emprego de Nova Galicia Banco e Comisión de Investigación. Señora Concelleira. Boas tardes a todas e a todos. Traemos hoxe aquí unha moción para analizar o estado no que se atopa o sistema financiero galego. Co rescate ao Estado español por valor de 100.000 millóns de euros, en realidade o que se vai rescatar son os bancos, que van ser os únicos beneficiarios desta operación, e quen vai a pagar a factura en forma de xuros e de novos recortes somos nós, as cidadáns e os cidadáns, co deterioro da nosa calidade de vida, xa que o rescate exixirá condicións que van a afectar dramáticamente o noso benestar social, tal como aconteceu nos anteriores rescates no ámbito da Unión Europea, Grecia, Portugal e Irlanda. Isto é, máis recesión, máis paro e máis desigualdades sociais. O rescate non é un regalo, como daba a entender Mariano Rajoy hai uns días, é un préstamo que vai engrosar a débeda pública e que, polo tanto, vai logo a crear máis dificultades para devolvela. É unha intervención, aínda que o goberno non lle guste chamalo así, como a de outros países que xa sufriron. E eses cartos ímonos pagar todos nós, con recortes de dereitos e co desmantelamento dos servizos públicos. Vemos xa exemplos de aplicación xa inmediata, como pode ser a subida da luz, a subida do IBI, a subida, para poñer un exemplo, dende o 4 ou 8% na que se atopan os produtos de primeira necesidade, como alimentos, medicamentos e vivenda protexida, a un 18%. Consideramos, ademais, que o goberno español non ten legitimidade democrática para adoptar a decisión de solicitar o rescate, xa que ninguén o votou para facer iso. É necesario un debate social moi profundo sobre o rescate e as súas terribles consecuencias para as maiorías. É unha decisión trascendental para o noso futuro, polo que debería ser a sociedade a que decidira se é ou non conveniente. Non nos podemos quedar parados, porque isto vai cambiar a nosa historia. A vida da xente, antes e despois desta intervención, vai mudar e non vai ser para ben, evidentemente. Con lo que solicitamos que se convoque de inmediato un referendo que permita á cidadanía pronunciarse ante o rescate. Para Galiza é, ademais, doblemente negativo, porque non só vai castigar, como comentaba, as maiorías sociais, senón que tamén vai destruir o sistema financeiro galego. A Unión Europea condiciona o rescate a unha nova rolda de fusións no sistema financeiro, que probablemente se traducirá na absorción de Nova Galicia Banco por parte de bancos privados de maior dimensión e sin vinculación con Galicia. Expoñemos, mediante esta moción, a necesidade dunha banca pública, como instrumento imprescindible para asegurar o crédito e o tecido productivo que o tecido productivo e social precisa. Non podemos avalar un proxecto que suporía a definitiva expatriación do aforro galego depositado en Nova Galicia Banco.
Demandamos que Nova Galicia Banco se converta nun banco público galego, coa transferencia aos poderes públicos galegos da participación que o FROB ostenta na actualidade no seu capital, é dicir, dos fondos públicos que están mantendo neste momento a entidade. En contra da crenza que se fomenta por determinados creadores de opinión e tamén polo propio presidente da Xunta de Galiza, a banca pública é un instrumento plenamente vixente que existe nunha grande variedade de países, como por exemplo 32 países europeos, entre eles Alemania, que ten un forte tecido de banca pública, ou Estados Unidos, ven desempeñando un papel fundamental en favor do desenvolvemento, da estabilidade económica dos mesmos. De feito, onde existe banca pública, existe un forte tecido industrial. É necesario un cambio de rumbo urxente, porque o actual modelo de Unión Europea e as políticas do PP consistentes en inxectar cartos á banca privada provocan que as condicións sociais sigan empeorando. Ademais, o rescate pon en risco os postos de traballo de milleiros de persoas nas entidades financeiras, debido ás condicións impostas polo citado rescate aos bancos do Estado español. A enorme desfeita que provocou o rescate ten culpables con nomes e apelidos. É preciso depurar as súas responsabilidades, que se constitúan as comisións de investigación que o BNG leva pedindo no Congreso e no Parlamento galego. Por último, e ligado tamén ás prácticas fraudulentas do sistema financeiro, miles de clientes galegos de entidades bancarias, aconsellados polos directores das oficinas, investiron os seus aforros en instrumentos financeiros complexos e opacos, as preferentes. En contra do que naquel momento se lles indicou, estes aforradores e aforradoras vense agora na imposibilidade de recuperar os cartos investidos. Queremos que se rescate as miles de persoas afectadas pola estafa das preferentes, así que con esta moción demandamos unha solución para elas. Solución que non pode ser outra que a da restitución até o último céntimo de todos os seus aforros. Se hai 100.000 millóns de euros para rescatar a banca, debe haber de existir vontade política, capacidade económica máis que dabondo para devolver o estafado ás vítimas desta xigantesca fraude. Por iso, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. 1. Instar a Xunta de Galiza a promover a creación dunha banca pública galega, nomeadamente a partires da conversión de Nova Galicia Banco nun banco público galego, mediante a transferencia aos poderes públicos galegos da participación que o FROB detenta no capital de Nova Galicia Banco. 2. Solicitar a celebración dun referendo vinculante sobre o rescate da Unión Europea á banca española. 3. Instar a Xunta de Galiza a promover no seu ámbito de competencias e a demandar do Goberno do Estado español unha solución inmediata para as miles de persoas afectadas pola fraude das preferentes que lles permita recuperar o 100% do nominal dos títulos suscritos. 4. Demandar da Xunta de Galiza que garanta os postos de traballo de Nova Galicia Banco, así como a que asegure unha adecuada atención aos clientes da entidade. 5. Demandar a creación de comisións de investigación no Parlamento de Galiza e no Congreso dos Deputados para que se esclarezan responsabilidades na fraudulenta xestión que propiciou a actual situación das caixas e da banca. Por último, comunicar o presente acordo o presidente da Xunta de Galiza, presidente do Goberno do Estado e grupos parlamentarios do Parlamento de Galiza. Intervención. Boas tardes de novo. A moción, bueno, nos parece que ten o mellor excesivos asuntos, excesivas patas que toca que o mellor do consulto dispersan un poquinho cal é realmente o problema central, non? Eu non subiría unha frase de unha miña, pero sí que a fago miña totalmente, que é que estábamos mal, pero estamos peor. Mentras estemos, porque dentro de pouco igual nin estamos. Ese é o resumen. Villamos dunha situación mala e como estamos agora. En calquera caso, estes son os lodos que vienen os polvos, fíxose neste país unha fusión animada, seguramente sabremos unha vez que a Xunta de Galicia, despois de que o fiscal empapelara os que se levaron a pasta antes de que entrara o FROB na entidade, se vai facer unha comisión de investigación ahora mismo. Entonces igual sabemos quen impulsou por esta fusión donde aparentemente
unha entidade acabou contaminando o pouco bo que tiña a outra, e así están as dúas como están agora. Creo que público sae o banco, porque me parece que ahora mismo o 100% do capital que ten é do FROC, e encima cada un de nós vai a ser avalista do préstamo que desde Europa nos van a dar, non sei para qué, pero bueno, parece que efectivamente van a intentar salvar as entidades. Salvando a distancia da cantidad de patas que tocan, nos imos a apoiar a moción, justificada únicamente pola referencia que fai o perro asunto das preferentes. O perro asunto das preferentes, xa se ten dito moito aquí, en este pleno, eu creo que cada un de nós na súa casa, do asqueroso asunto das preferentes, e eu, só iso xa justifica o noso apoio. Só espero que os que sexan culpables da situación que pasan gran cantidad de familias, por suposto, sean xuzgados e se tienen que ir a cárcel, vayan a cárcel, despois de devolver toda a pasta que estafaron os clientes. Hola, buenas tardes a todos. Primero debemos saber el significado que es un rescate. El rescate es una ayuda financiera del Estado a cambio de una serie de imposiciones de medidas políticas. En el caso que nos ocupa, el caso de España, se trata de un crédito dirigido a las entidades bancarias que lo soliciten, y por lo tanto serán las entidades bancarias quienes asuman las condiciones, no el Estado. El Ministerio de Economía y el Banco de España encargaron un informe sobre el sistema financiero español, del cual se deduce, primero, que el 70% del sistema financiero español está saneado y es puerto. Segundo, que las necesidades son la cuarta parte del límite garantizado por el Eurogrupo. Y tercero, y por último, pero muy importante, que los españoles tienen sus ahorros garantizados y la seguridad de que las ayudas a las entidades bancarias con problemas no revertirán de sus impuestos. Ustedes piden con esta moción un referendo que lo único que conseguiría sería retrasar la solución y agravar los problemas económicos a la tasa de paro. Estuvieron 8 años apoyando las políticas del señor Zapatero, que nos llevó a donde estamos, y hoy con esta moción quieren seguir retrasando y poniendo en serio peligro los ahorros de todos los vecinos. En referencia a la actuación que demandan del gobierno gallego en cuanto a las participaciones preferentes, les recuerdo que este asunto ya fue debatido aquí en el Pleno, y es más, fue aprobado un texto por unanimidad de las 3 fuerzas políticas en el Parlamento de Galicia el pasado 8 de junio. El texto aprobado en el Parlamento dice: el Parlamento de Galicia insta al gobierno gallego a, primero, promover en su ámbito de competencias y demandar de su homólogo español una solución inmediata para las miles de personas afectadas por el fraude de las preferentes, que le permita recuperar el 100% del nominal de títulos suscritos. Segundo, promover y continuar demandando de las autoridades competentes y nombradamente del Departamento de Competencias de la Comisión de la Unión Europea una solución satisfactoria para las miles de personas afectadas por el fraude de las participaciones preferentes, que tenga en cuenta la existencia de las malas prácticas y comercialización indebida por parte de las entidades financieras que las permita recuperar al 100% del nominal de los títulos suscritos. El Partido Popular no cambió su postura, sigue en línea con la votación del 8 de junio, mientras que el Bloque Nacionalista Gallego utiliza un tema tan delicado y con un alto número de personas afectadas para intoxicar y hacer oposición, confundiendo y engañando a las personas de buena fe. Debo destacar la profunda implicación del Gobierno de la Xunta en este asunto. Los hechos hablan por solos.
Nuestro presidente, el señor Feijóo, acompañado del consejero de Economía e Industria, se reunieron en diferentes ocasiones con los afectados. Segundo, el Instituto Gallego de Consumo estableció una guía y un procedimiento específico para asesorar y tramitar las diversas reclamaciones de los vecinos, que aun cuando cuenta con 7 grandes sedes en las ciudades, habilitó puntos específicos de asesoramiento. Por ejemplo, aquí en el Morrazo se creó un punto de asesoramiento. La Xunta mantuvo reuniones con autoridades competentes, como fue con el Banco de España, con la Comisión Nacional de Mercado de Valores, incluso con la Fiscalía, con la Directora de Mercados y Servicios Financieros, con la única finalidad de buscar solución a este problema. Cuarto, la Xunta también se encargó desde el mes de febrero de remitir las reclamaciones que llegaron al Instituto Gallego de Consumo, a la Fiscalía del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, que sirve como base para la preparación de una demanda colectiva. El Partido Popular no está en contra de crear una comisión de investigación, pero lo que sí es que debemos marcar prioridades en un tema tan importante, y lo primero es canalizar el futuro de Nova Galicia Banco. Al Partido Popular lo que más le importa en este momento son el futuro de los ahorros de miles de gallegos y de empresas. Decir que la gestión de las cajas en el pasado pudo ser mejorada, no lo dudamos, pero estamos convencidos que este es el momento de la unidad y de la responsabilidad. Por lo tanto, y atendiendo los puntos de la moción, decir, solicitamos que se retiren el primero y el segundo punto. Y en referencia a los puntos 3, 4 y 5, solicitamos una enmienda de los mismos. Las enmiendas son las siguientes. En el punto 3, instar a la Xunta de Galicia promover no seu ámbito de competencias e demandar do Goberno do Estado español e da Comisión Europea de Competencia unha solución inmediata para as miles de persoas afectadas polo fraude das preferentes, que teñen en conta a existencia de malas prácticas e comercialización indebida polas entidades financieras, que les permita recuperar o 100% do nominal dos títulos suscritos, tal como recollo el texto aprobado en el Parlamento de Galicia por unanimidade. Punto 4. Demandar a Nova Galicia Banco que garanta os postos de traballo y punto 5. Una vez rematado o proceso de recapitalización, demandar a creación de comisión de investigación no Parlamento de Galicia ou no Congreso dos Deputados para que se esclarezcan responsabilidades na fraudulenta xestión que propiciou a actual situación das caixas e da banca. Como ben di o señor concelleiro, evidentemente o rescate leva unhas imposicións ou unhas condicións, e hoxe mesmo Merkel contradí a Rajoy dicindo que o préstamo non é un préstamo aos bancos, é un préstamo ao Estado. Tamén aparece nos medios que nos próximos 6 meses a tasa de paro se vai a disparar. Tamén a tasa de paro e tamén a recesión. Dicir que preguntaba o concelleiro para que sirve o referendo. Pois o referendo sirve para conseguir transparencia e democracia. No tema das preferentes, dicir que non hai, de momento, solucións satisfactorias, e por eso nos traemos este punto tamén na nosa moción. Por último xa, despois de 2 ocasións de negarse
Feijóo no Parlamento de Galiza a facer a comisión de investigación. Agora parece que sí que en suyo vai haber comisión de investigación, por eso o informe da novidade. Non imos retirar ningún punto da nosa moción. Non lle corresponde ao PSOE defender esta moción, pero como queira que este é un asunto que o grupo preocupa e a min tenme personalmente indignado, sí que teño que decir, señor Freire, ten desactualizado o argumentario. Por favor, actualíceno, porque o que xa lle dixo a compañeira do BNG ten vostede que añadir que o señor Feijóo onte mesmo, unha vez que o señor fiscal chamou a casa os fenómenos das caixas que se levaron a pasta o día antes que o FROP entrara no banco, vengan ustedes para acá, dean cuentas que igual acaban todos en la cárcel. Igual acaban todos en la cárcel. Para que todos os ciudadanos deste país que vamos a avalar, cada un de nós vai a avalar o préstamo que Merkel nos vai a dar, perdón, lle vai a dar ao país para que o país os meta nos bancos, cada un de nós vai a avalalo, de forma que se os bancos non devuelven las cajas, más que los bancos, las cajas. Si las cajas non lo devuelven, temos que ir todos nós a devolvelo ali a Alemania, a levar a pasta, despois de ver como se levan os millóns de euros para casa los fantásticos gestores de la caja, que cuando ganaban ellos, y cuando pierden, perdemos todos. Cando contrataban eles, e cando hai que despedir, imos todos a despedir. Entón, é un asunto que me indigna especialmente, indígname. Primeiro, imos a avalar todos o préstamo que lle dé Europa ás caixas, punto número 1. E punto número 2, onte, unha vez que o fiscal chamou al orden a los fenómenos que se dan a pasta, o señor Feijóo dixo, comisión mañana mejor que pasado mañana. Iban a esperar, sei, que se recapitalizara a banca, perdón, a que todos nós recapitalizáramos lo que quede de Nova Caixa Galicia para que despois viñan os chinos a manejar os nosos aforros, que tampouco hai que decirlo. Ben, nós vamos a apoiar como está a moción. Pasamos a votación. Votos a favor da moción? 9 a favor. Votos en contra? Abstención? Pasamos ao punto 6 da orden do día, que é o punto de robos e preguntas. Alguna pregunta? Algún robo? Hay que decir a la mano, ¿no? Levantamos.